nel sentido é polo que a nova intenta anovar, corremos riscos e por eso insistimos en que neste momento non poñamos condicións previas a ningún, poñamos condicións suficientes que garanticen que quen entre e entre en serio, pero que entrar nunha unidade e que non só se restrinxa a organizacións política, sino que se amplíe tamén a movimentos cívicos, a movimento sindical, que é importantísimo, que non o teñen as outras nacións do Estado, nin Cataluña, nin Euskadi teñen un sindicalismo nacionalista comparable ao de Galiza, ¿no? Entonces, o que tampouco non é facer vitimismo global de Galiza, senón a responsabilidade fundamental está nas forzas nacionalistas galegas, e sobre todo que non partimos de ter 30 anos ou 30 e pico anos de goberno nacionalista, aínda que fora de dereitas, polo que decías de antes, comparto eu, de que non hai unha burguesía catalana, e hai quen gobernou durante os anos que levamos de autonomía, gas 2 anos do tripartito, e 4 anos... incompletos, me parece, de bipartito, foi o Partido Popular, que hoxe claramente xa é fascismo ou neofascismo, como queramos chamarle. Mencionabas, con toda razón, antes, tía, a lei de seguridade de cidadán, ou como se chama, esta que están facendo, a reforma do Código Penal. Es decir, en ese sentido, que quero decir que tampouco hai garantía non quero ser optimista de pensar que é inexorable que o proceso catalán triunfe. Eu creo que hai que poñer o optimismo da vontade, pero o Estado é moi potente e eu creo que é o momento de ir todos a unha, empuxar tamén desde Galiza, empuxar desde Euskadi e mirar que parteners temos para que empuxen tamén ese 80% de cidadáns españóis que están contra a segunda restauración borbónica. Mirar ámbitos que non nos hipotequen, que manteñan algo fundamental, que é a autoorganización que partillamos como nacionalistas, seguro, tía máis eu, a autoorganización política e social do país.